contamos con dúas caras moi coñecidas do noso programa, Arturito Puy e Fabián Santomé, Os da Ría. Están de enhoraboa porque acaban de sacar a rúa o seu novo disco Díscolo, gracias ás aportacións, ás cartos dos seus fans, familiares, amigos. Os Bóscolos, tamén quen aportaste tan senlleiramente. E toda esa xenteiña que está en as súas casas e que fixeron imposible este Díscolo, que non é un díscolo, Marta, é un soñolo. Sí, bueno, estamos bastante iludidos, non? Porque non en Valdeiro, cando nos comenzamos co disco Díscolo, non so que queríamos é que todos os galegueiros pudieran dispuxir nas súas casolas, nos seus chaleses, do que era a obra, non todos os sitios, dos da ría. É sempre golencioso saber que os galegueiros sempre teñen un oquiño no seu corazón, nos seus hábitos, nos seus chaleses para estes dos tan galegueiros. Cal é o single? O xite máis enlleiro do Díscolo, o que lle dedicamos a esa rapazoula tan medida e dunha educación especial que é a Infanta Elena. Infanta Elena, que ainda non enviou por enquí. Infanta Elena, Infanta Elena, que máis podo dicir de ti, que non me leve a trena, a trena, a trena. Por exemplo, Arturito. Infanta Elena, Infanta Elena, e soprame el culo, que tengo arena, Elena. E tamén, por suposto, ese xón realista tan senlleiro da provincia de Lugo, que se chama Fernando Ónega. Os da Ría fixeron unha promesa, non sei se a lembrades. Nos vamos a apostar por Os da Ría, vamos a invertir 10 euriños, pero a maiores, pola promoción que imos facer no programa, incluir Valla Ubre, que en galegueiro sería... Baixa Ubre, non, por exemplo? Baixa Ubre, nun temiña aí metido nunha canción... Poderíamos incluílo. Ah, unha cantarela. Unha cantarela, sí, sí. Sí, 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 está. Cal. Cal canción? Está no Díscolo todo. Sí. Vas a Ubre, sí. Mira, nos cando facemos cada unha desas cantarelas, empezamos en Os Bóscolos, Friñas Bóscolas. Probasteis a escoitarelar o Díscolo en a Reviravolta? A Reviravolta. Te podemos escoitar Vas a Ubre? Seguido, seguido. Vas a Ubre, vas a Ubre. Vas a Ubre, vas a Ubre, vas a Ubre. Probaide unhas vosas cosas. O probaremos, o probaremos. Esta candidatura, o Agadic, quedou en nada, finalmente. Que pasou? Quedou en auga de borraxas, non? A vacante de Agadic xa está cuberta, a papel. Teníamos a esperanza, mira que lle pedimos, por favor, Dios, que se chame Camilo VI. Xa teníamos unha cantarela, ademais. Pero bueno, al final decidiu chamarse Francisco, que tampouco que se xa o meu cantante favorito. Cantante e imputado, ben valía para o alcalde de Santiago. Dicía que queda unha vacante, como sabedes, Xosé Luís Méndez Ferrín, abandonou a Real Academia Galega. E que mellor que uns galegueiros como vos para ocupar. Estaría moi ben, non, en dirixir tamén a Academia esa, non? Moi boas xeiras, Galiza. Moi boas xeiras. É unha auténtica honra para os nóscolos poder encandidatarnos para ser vacante dunha das instituizóns máis senlleiras do noso país. É unha xonra ben gorenciosa para os nóscolos poder endicirlle a Galicia que esteña tranquila. Vai ter unha candidatura ben aqueloutrada. Se Galiza reclama os nosos servizos, que diaños. Evidentemente será para nós unha honra poder encarreirar o rumo desta institución senlleira que ficou, de alguna maneira, tan valeira como unha mapoula sen sirimíase.